Galicia pechou o 2025 con 6.800 persoas desempregadas menos que hai un ano e con 17.715 cotizantes máis á Seguridade Social. No Barbanza e Muros e Noia as cifras son mellores que en decembro de 2024. Hoxe deronse a coñecer os datos do paro do último mes do 2025, ano que deixou en Galicia os mellores datos da serie histórica para un mes de decembro. Na comunidade houbo 112.031 persoas desempregadas, a cifra máis baixa de paro neste mes dende que hai rexistros, datos que destacou esta mañá o secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais, Pablo Fernández. O noso mercado laboral sigue evolucionando positivamente. En canto ao paro, 112.031 persoas, o que quere dicir o mellor decembro da serie histórica. Son 5,73 puntos menos, o que son 6.807 persoas menos nas listas de desemprego. Isto quere dicir que o noso mercado laboral evoluciona positivamente. Isto é transversal nas 4 provincias, nas 7 ciudades e tamén en todos os sectores productivos, tanto na construción, na industria como no sector primario. O 2025 finalizou con 1.097.278 cotizantes á Seguridade Social en Galicia, converténdose no mellor decembro neste eido. Máis de 17.000 novos afiliados á Seguridade Social. Isto quere dicir que evolucionamos positivamente, que imos no bo camiño e que os traballos que estamos facendo a prol dun mercado laboral para consolidalo a nivel de integración, dinamismo, está dando os seus frutos. A comarca rexistra unha evolución semellante. O Barbanza tivo en decembro 2.261 desempregados, 167 menos que hai un ano, mentres que en Muros e Noia pechouse o 2025 con 1.355 persoas na procura de emprego, un descenso de 105 con respecto ás cifras do 2024. Evolución do paro que debullamos en detalle concello a concello. Boiro despediuse o 2025 con 593 persoas na procura de emprego, 61 a menos que no anterior exercicio. Na Pobra registráronse 276 parados neste decembro polos 310 do 2024, un descenso de 34. Rianxo pechou o 2025 con 363 persoas desempregadas, unha caída de 9 con respecto a hai un ano, mentres que Ribeira pasou de 1.092 do 2024 aos 1.029 do ano que ven de rematar, 63 menos. Lousame tivo 97 persoas no paro polas 98 do pasado 2024, unha caída dun demandante de emprego. Noia registrou 436 desempregados, 49 menos que no 2024. Outes contou con 174 parados, un descenso de 21 con respecto ao anterior exercicio, mentres que Porto do Son sumou 267, 16 menos. Muros finalizou o 2025 con 234 parados polos 247 do 2024, 13 menos, e Carnota rexistrou 147, unha caída de 5.